muchas gracias. Y muchas gracias a todos por la invitación y por haber venido hoy aquí. Mi intérprete va a ser Ulises. Voy a intentar hablar despacio. Podría falar en galego en vez de en castelán, que é unha lingua regional do norte de España. Eu nacín ali, en Santiago de Compostela, non é portugués, pero penso que se entende un pouco mellor que español. Entón, espero que ninguén vexa este vídeo meu en España, porque vou estar mezclando idiomas todo o tempo. Vai ser gallego, español, portuñol, non sei o que vai a ser. Pero estou aquí para falar con todos vós sobre a reforma das pensións que fixo Chile e tamén sobre os problemas de sostenibilidade que ten o sistema de pensións na maioría de países europeos. Eu son español e a verdade é que é curioso que un país emerxente como Brasil este nun punto tan crítico como estamos a escoitar esta noite. Pero a verdade é que sorprende que sexa a situación de Brasil, pero a min non me sorprende nada disto porque a triste realidade é que nesa Europa do estado do benestar da que tanto nos falaron, o único que temos hoxe é o estado de malestar. O estado de malestar porque todas esas estruturas públicas e todos esos programas públicos que chegaron para garantir a sostenibilidade e o benestar social, resulta que non solamente non poden seguir en pé no medio e no largo plazo, senón que xa agora, no corto plazo, crean moito problema para as nosas economías. Difícil vai ser resumir tudo isso em poucas palavras, mas ele... Ulisses, olha... Eu acho que vocês entenderam. Eu acho que tá todo mundo entendendo. Então, o Diego está aprovado, pode continuar sem intérprete. Vale, moi ben. Gracias, Luis. Entón, imos falar un pouco do sistema europeo. Un sistema que está quebrado. A Europa está quebrada. A Europa é rica, pero a Europa está quebrada no medio e no largo plazo. Non pode seguir con un nivel de deuda pública e deuda privada total e absolutamente por encima das posibilidades de pago da economía europea. Claro, decir isto era perigoso, era estrano facer este tipo de pronunciamento fai 10 anos ou 15 anos. Falaron do Milton Friedman. O Milton Friedman dixo que o euro remataría nun colapso político en Europa. Pero claro, Milton era moi radical, Milton era, bueno, non había que escoitar sempre a Milton, e resulta que así está Europa agora mesmo, con moitos países nunha situación límite. Onte, o primeiro ministro de Italia dimitiu. Fai apenas uns meses, Reino Unido marchou da Unión Europea. No meu país, España, estamos facendo as cosas mellor agora, pero fai nada, teñamos un desemprego do 30% prácticamente. Que decir de Grecia, que é un desastre, marca o camiño do que pode pasar en Brasil se non se solventa o problema das pensións. Entón, no caso europeo, eu o que penso que é moi importante, agora que hai que decir as cosas polo seu nome, non podemos estar falando con corrección política cando son cousas moi graves. O noso sistema, o que fai en Europa, é que contratar a un traballador teña un costo fiscal inasumible no mundo do siglo XXI, que é un costo fiscal de entre o 30 e o 40%. Eu te pago a ti 100 euros, pero ti só vais gañar 60, 70 euros. O resto é o custo de crear o emprego con este sistema de seguridade social. Claro, estamos falando de que o soldo dun europeo, cando compite, por exemplo, cun brasileño, xa non é competitivo. Ademais, estamos falando dunha revolución dos robots, dun cambio total no mercado laboral, e simple entender que este sistema actual non pode garantizar as pensións no largo plazo, xa non é sostenible. Ademais, dende o punto de vista demográfico, e quero felicitar os profesores que falaron polos estupendos gráficos e datos que presentaron, eu simplemente, a min gústame dicir, bromeando, que chegará un día no que todo europeo poderá ir da mao co seu jubilado, porque todo maior que vai cobrar a pensión a vai cobrar casi directamente. Agora estamos nunha ratio de 2:1, esa que aquí se pode chegar dentro dunhas décadas. Nós xa estamos nesa situación.
e imos para unha relación de un a un. O día de mañán, isto non vai ser solidaridade interna, eu vou marchar pola rúa da man do meu amigo que é o pensionista. Eu vou a pagar a metade do meu soldo vai ser para él e a outra metade vai ser para min. Imos a chegar a esa situación en Europa. Esta é a cruda realidade. Se estamos no 3-1, aquí 8-1, 8-1. 8-1, que isto para 8-1. 3-1, estamos no 2-1 e rumbo para 1. Entón, e logo estábamos manexando termos na anterior presentación en términos actuariais. É importante expresar as débedas en términos actuariais, porque efectivamente o problema que ten o noso sistema é que hoxe está en déficit, pero no largo plazo ten un déficit moito maior. Entón, por suposto que hai costes de transición para sair do sistema, pero evidentemente hai un custo aínda maior que ese déficit, ese iceberg de débeda que ten Europa. Ben, avanzo. Claro, todo isto está creando unha tensión política moi grande e aquí vai pasar exactamente o mismo, porque se estes debates non se solucionan agora, acabarán pasando polo mesma situación de colapso. Ademais, xa ven Brasil de tener un momento político difícil e o último que necesita Brasil é desperdiciar unha crisis. Unha crisis pode ser unha oportunidade, pero unha crisis pode ser máis malestar se non se resolve ben. Aquí estamos falando, isto é o voto dos partidos da extrema esquerda e da extrema dereita en Europa. Europa, cuna da civilización, cuna da democracia, mundo desarrollado, sí, todo eso está moi ben, pero en Grecia goberna un partido comunista, o terceiro partido en intención de voto é un partido neonazi, o outro día case gaña tamén un partido de dereita posfascista, e o que gañou é un ecoloxista en Austria. En Italia estamos falando do que pasou, en España hai unha sucursal do chavismo que se chama Podemos, que é o número 2 na intención de voto, e isto está pasando en Europa, por un sistema que, insisto, estado do malestar, que o que está xerando é unha expectativas falsas de progreso e de falsa seguridade a xente, e que no sistema de pensión está o corazón, a madre de todas as batallas, porque as pensións son control político. As pensións son unha herramienta moi poderosa para os políticos a hora de diseñar as súas políticas electorais, porque subir unha pensión, baixar unha pensión, evidentemente, ten resultados electorais moi distintos. Por iso é importante, moi interesante ver o caso dun país onde o aforro, sí? A poupanza é a clave do sistema. Puxen aquí os tres os porcos. Pois é curioso porque en Galicia, en España, cando queren chamar a alguén como Milton Friedman, por exemplo, lle chaman un porco capitalista, non? A min, de verdade que eu quero que o meu país este cheo de porcos capitalistas, porque o porco é esa pequena cousiña que me daba a miña nai, e eu tiña que poner aí pouco a pouco os meus aforros, e logo, cando eu quería comprar algo, pois tiña o diñeiro e os cartos no porco. Entón, a lógica do porco é moi antigua, é dicir, estamos falando de sistemas de seguridade social que son enteramente ou maioritariamente públicos, que son moi novos. Isto non era a norma no século XIX, XVIII ou XVII. É unha invención nova, polo tanto, é unha política pública que ten aspectos positivos porque universaliza a cobertura, é un sistema de previsión que chegou máis alado que chegaban os sistemas anteriores, pero que, por suposto, teñen que estar sendo reformados. Entón, a resposta que lle deu Chile foi cambiar o paradigma de Bismarck, porque isto non o inventou ningún político progresista da esquerda ou algo así, isto ven dun militar alemán que foi Bismarck, creou este sistema nas verbas, nas palabras do creador do sistema chileno, José Piñera. A clave é que estamos destruindo o vínculo entre esforzo e recompensa. Aquí escoitouse como está subindo 3 veces por encima do envellecemento da población o gasto en pensións. Esta é a mellor demostración, cos datos do profesor,
de que efectivamente se rompeu por completo o vínculo e que isto é unha forma de comprar votos e de resultar máis atractivo políticamente. O sistema, se estaban proponendo no anterior presentación tamén, a aplicación, por exemplo, de reglas matemáticas, que isto é algo que algúns países europeos que sí que están máis ou menos salvando os seus sistemas de reparto, están facendo por esa vía. E que te di a regla matemática? Pois precisamente que ti non me podes cambiar as pensións dunha maneira tan discrecional, senón que hai unha serie de criterios e de parámetros. No caso de Chile, o sistema funciona da seguinte forma. Todos os meses, o traballador ten que destinar o 10% do seu soldo a unha conta que vai capitalizando ao largo de toda... De poupanza, correcto. De poupanza, é que teño que aprender a palabra. Pois vai a conta de poupanza e aí queda acumulada para toda a vida. Ulises, por exemplo, que viviu en Chile, el ten a súa libreta e aí está o seu diñeiro cando el traballaba en Chile. Entón, o traballador convértese no propietario de capital, é dicir, un invento liberal que cumple o que Karl Marx dicía que era o principal problema do capitalismo, que os traballadores non tenían acceso ao capital. Pois ben, desta forma, o diñeiro non está pagando a pensión do vello, non. É para un propio, para que ese diñeiro este financiando hoxe con inversión, con ahorro, como estaba comenzando Bernardo antes, para xerar esa inversión con fondos propios, sen débeda, cun mercado de capitais moderno e ao mesmo tempo todo traballador chileno é un pouco propietario de moitas das empresas do país. Entón, rompemos ese dilema que planteaba Karl Marx e o facemos sen necesidade de revolución e de sangue. Ademais, a contribución, por suposto, voluntaria pode ser superior, pode ser do 10%, pero se lle pode añadir outro 10% dentro do sistema e fora do sistema se lle pode poñer máis. O éxito do sistema chileno é incontestable en términos de retorno porque despois da inflación, que é un problema recurrente en América Latina, despois da inflación ten unha rentabilidade media do 9%. Calquer persona que este aquí, que sepa un pouco de inversión, sabe que un 9% por encima da inflación é algo que Warren Buffett, por exemplo, pode dicilo, pero non moitos xestores poden dicilo. A clave tamén é que o traballador tenga a oportunidade de elexir que tipo de perfil hai na inversión do seu diñeiro. Por exemplo, está o fondo A, está o fondo E, entre medias está B, C, D. E podes elexir se ti queres que isto este na renta fixa, nun produto máis conservador ou, por exemplo, en produtos máis de renta variable, con un pouco máis de o que se soe coñecer como risco. É notable o caso de que con todos os fondos de todos os traballadores chilenos dende o ano 1980 non houbo ningún só caso de corrupción nin de manexo indebido dos fondos. Por qué? Porque hai candados constitucionais e reglas moi fortes que fixeron que un país que nen sequera era unha democracia nese momento, é dicir, que non tenía unhas institucións fortes como pode ter agora, quizá ten das mellores de América Latina, ¿no? Pero non ni un solo causo, nin un só peso sacado do sistema en casos de corrupción ou de manexo indebido, ¿no? Como se chamaba a señora de... Georgina, non hai Georginas bueno, hai Georginas en Chile, pero non poden facer nada. De feito, os fondos non manexan o diñeiro directamente. Poden dirixir a posición do traballador e logo teñen a comisión da rentabilidade, pero non manexan o diñeiro directamente, por eso non pode haber corrupción. Isto é fundamental. E por suposto, como estábamos a falar antes, non se trata de tumbar todo o anterior. Existen sistemas, pilares complementarios de solidaridade que o que fan é que aos traballadores que non lle chega teñen ese complemento. Por exemplo, agora mesmo, o Chile de hoxe ten unhas lagunas de previsión dunha parte dos traballadores que non traballou toda a vida. Porque Chile hoxe é un país que vai ser preto de ser máis ou menos desarrollado, pero Chile non era un país tan rico antes. Entón, cando ves o promedio, hai traballadores que non chegan ao mínimo. Para iso está o pilar de complemento. Pero os traballadores que estiveron a traballar 25, 30, 35 anos, o retorno medio que teñen é do 90%. É unha taxa de reemplazo que xa non ten ningún país da OCDE. Sen embargo, en Chile vai subindo porque cada vez hai máis fillos do novo Chile
que creou esta reforma, e esas lagunas que sí que é certo que hai, que se complementaban co pilar solidario, cada vez van ser menos necesarias, porque xa digo que dos novos xubilados, calquera persoa que traballou mínimo 25 anos cotizando pro sistema, con ese 9% de interés composto durante 30 ou 40 años, beneficiase dunha xubilación moi notable. De feito, como poden ver nesta gráfica, de cada 3 pesos, de cada 3 reais que hai nas contas das aseguradoras dos fondos de pensións de Chile, de cada 3, un é aportación propia do traballador. 2 son a maxia do interés compuesto, que é invertir e recibir a rentabilidade durante 30 anos ata facer que o diñeiro traballe para nós e nós non estemos traballando detrás do diñeiro. Un cambio de paradigma fundamental. Os fondos acumulados xa son 80% do PIB, por iso Chile é un país que ten moi baixa a deuda privada, moitísimo máis baixa ainda se cabe a deuda pública. É o único país da América Latina cun sistema financiero tremendamente desarrollado e integrado cos resto dos mercados de capitais do mundo, e certamente é un exemplo a seguir tamén no ámbito de que chevou a Chile do subdesarrollo ao progreso. Ademais, como o coste de tributar é moito máis pequeno, a economía informal, sei que é un problema grande en toda a América Latina, é moito máis pequena en Chile que no resto do continente. E ademais, pois bueno, eu penso que ás veces unha gráfica vale máis que 1000 palabras, e así creceu Chile dende que se aprobou a madre de todas as reformas, e así baixou a pobreza en Chile, pasou do 50 ao 7,8%, e o chileno medio, antes da aprobación deste sistema e de todas as reformas que se foron introducindo ata chegar á democracia, á economía de mercado, etc., pois o que fixo é que o chileno medio pasase a tener unha riqueza de 4.000 a unha de 23.000 dólares. Entón, estos son todos os países do mundo. Xa ven que Brasil, por exemplo, está no color verde porque significa que xa se fala de incorporar pilares de capitalización no sistema. Aquí se falou desto, é unha cousa que está no debate, por eso estamos aquí, por eso estou eu aquí tamén. Hai moitos países que xa o adoptaron completamente. É unha idea latinoamericana adoptada, por exemplo, en Hong Kong. É unha idea latinoamericana que está adoptada tamén en Australia. Australia ten o mesmo sistema que Chile. Superannuation se chama en Australia, pero exactamente a mesma cousa. Colombia ten unha curva tamén moi parecida, moi positiva, porque Colombia tamén ten este sistema. México tamén ten este sistema, non teño a gráfica de México aquí, pero é parecida. E Perú tamén ten o mesmo modelo, adoptou o mesmo modelo, está conseguindo resultados moi parecidos. Eu espero moi pronto poder enseñar unha gráfica así para Brasil. Ademais, xa digo, países como Australia, por exemplo, Australia o aplicou a mediados dos anos 80 e eu penso que esta gráfica fala de por si sola. Isto non era un país que estaba estancado, que tiña un problema de débeda, que tiña un problema de sostenibilidade fiscal, xa non está nesa situación. O PIB de Australia creceu notablemente e foi en grande medida porque tiña esa capacidade de ahorro, esa capacidade de xerar capitalistas para todos os traballadores, rematar co problema fiscal que xeraban as pensións de reparto e apuntar a un sistema apoiado na solidaridade, pero descansando principalmente na capitalización. E Suecia, que isto moita xente non o sabe, o 20% do sistema sueco é un sistema chileno. O 80% restante é un sistema similar ao que se metía na anterior presentación, porque efectivamente ten reglas matemáticas e ten unha serie de definicións nocionais das contribucións e dos pagos. Pero a isto hai que sumarlle que hai outro 20% da pensión que é chileno puro, pero en Suecia. É probablemente unha das ideas máis poderosas en términos de políticas públicas que se han creado, non digo en América Latina, digo en todo o mundo nas últimas décadas. Son máis de 30 os países que o adoptaron. Ata o Bill Clinton estaba a punto de adoptar o sistema, logo pasou o que pasou. Bueno, evidentemente non lles vou a falar de Brasil porque calquera dos expertos que tiveron hoxe saben moitísimo máis que eu, xa saben de sobra que isto é unha amenaza e hai que tratala como tal, unha amenaza ao noso benestar, é unha amenaza á nosa democracia, porque isto pode xerar tensións políticas moi graves no largo plazo, é necesario sentarse, mirar os modelos que funcionan e incorporar, eu penso, un pilar de capitalización que eu espero que fose hacia unha transición total, pero aínda que non o fose, por lo menos incorporar a capitalización dentro da lógica do sistema brasileño. E xa remato porque a clave eu penso que é non repetir os errores dos demais.
se insisten en tener un sistema de reparto sen un tipo de control, de balances, en presencia da capitalización, están repetindo os errores de Europa. Ya estou dicindo cal é o resultado, cal é a ratio na que nos estamos movendo. Evidentemente aquí o mapa demográfico a pendiente é como ver a película algúns anos por detrás. Esta é a última presentación. Simplemente eu quero recordar que unha crisis como a que tivo políticamente, económicamente agora Brasil non ten por que ser unha crisis perdida, é unha oportunidade de sair adelante con novas ideas. Sempre hai custos para a transición, aquí se puxeron moi boas ideas encima da mesa. Ninguén dixo que nada desto sexa fácil, isto non é fácil, pero paga a pena sair dun sistema que vai a estar quebrado, estar nun sistema xenerador de riqueza e de progreso. É importante sempre respetar as promesas que teñen os xubilados, pero darlle, sobre todo a xente xoven, a oportunidade de entrar nun sistema corregido e, por suposto, é importantísimo, isto non é o ámbito do que falábamos hoxe, falábamos da previsión, pero é importantísimo pensar sempre que o mercado de traballo ten que estar tan ben diseñado como o mercado de pensión, porque son as dúas caras da mesma moneda, especialmente no século XXI, donde imos a competir nun mercado global con un auxe dunhas tecnoloxías moi disruptivas e con unha competitividade que vai facer máis difícil que os mercados laborales do século XX sigan funcionando no século XXI. Para min, un privilexio estar aquí hoxe. Muchas gracias. Obrigado.